Raquel Graña é, digamos, nas relacións tradicionais, as que viñeron sendo ata de agora, non? Home, hai unhas miradas, hai un contacto primeiro visual, vámonos coñecendo, vamos profundizando no interior, depois hai tocamiento, decir, que se unha mano, que se un bico, que se unha aperta. Pouco a pouco. Pero agora non, todo iso... Bueno, estamos cambiando porque que sucede a día de hoxe? Que co tema do COVID a xente ten que ir coñecéndose pouquiño a pouco, é dicir, teñen que falar moito e saber un pouco como é o entorno, como é o ambiente, para despois quedar e ter algún tipo de contacto, porque hai que ter moita prevención. Claro, por eso digo que está todo moi marcado pola situación. Bueno, é dicir, hai que seguir estudiando o terreno, son situacións completamente novedosas. Vamos a ver, outra situación que esta sí que... A ver, ten o seu aquel. Este foi en España, un home que se desplaza, claro, e cruza, digamos así, esas barreiras perimetrais que non nos deixan pasar dun concello a outro. E este señor levaba un mes sin ver a noiva, pasou ao domicilio da noiva e o Guardia Civil parou, non? E dixolle, mire, eu levo un mes sin vela a miña muller, a miña parella, e o sexo é unha necesidade básica. Pero ollo, porque para argumentar diante da Guardia Civil sacou un artigo dun periódico e dice, mire, isto o pon aquí no artigo deste xornal. O guardia non o convenceu, sancionouno e mandouno para casa. Con isto quero preguntar, unha sexóloga, debería ser considerado o sexo como unha necesidade básica? O certo é que hai moitas persoas que agora mesmo estánse subindo polas paredes. É unha realidade, non mo estou inventando, coñezo moitas persoas que lle sucede. Por que? Porque non poden coñecer a ninguén, entonces queren ver a súa parella, non poden, as restriccións, estamos todos así por concello restringidos, é bastante complicado. Sí. Que tipo de consultas nese ámbito? Ti é sexóloga, non? O sea, en ese ámbito estánte chegando, sí, moitas chamadas desesperadas. Desesperadas porque queren coñecer a alguén especial, pero bueno, alguén especial, aí hai un pouco, realmente, máis que eres unha necesidade física que alguén especial, co cal é un pouco... E unha sexóloga que lle pode decir a... Bueno, pues alguén que acude a túa consulta... Estamos en horario de menores, no. Sí, bueno, sin entrar en detalles, sin entrar en profundidades, pero sí que... Bueno, que orientación de... Non sei... A ver, unha cousa que sempre digo... Lee un libro, escoita a música, pasea moito, que lle dis? Eu sempre digo que hai que aprender a darse prazer a un mesmo, e que cando temos unha parella ou coñecemos algunha persoa hai que aprender a darse prazer a un mesmo, porque se ti non sabes darche prazer non vas a saber dicirlle nada nin a túa parella nin a nadie que conozcas. Entonces teñen que aprender a coñecerse. De aí cada un que penso que queira. Vale. Hai que buscarlo... Bueno, está ben. Nos predicamos moito eso de coñecerse interiormente as persoas, que de interior despois irradiamos cada exterior. Bueno, vamos a ver. As parellas neste confinamento clasifícanse en dúas clases, así de maneira radical. Aquelas que se consolidaron e aquelas que desapareceron. Que son moitas. Eu creo, sí, aumentaron o número de separacións e de divorcio durante o confinamento. Datos aquí en Galicia, un 25% máis, E dai un ano. Isto é un dato, non? Sí. Bueno, razóns obvias, non? Eu creo que hai un caso moi chamativo que vemos agora en pantalla e que son estes dous encantadores seres humanos que todos, xa con 90 e tantos anos, pois todos os días saían ao balcón, e bailaban o ritmo da música que poñían os veciños pola rúa. E é moi bonito, non? O amor é moi bonito, sí. E é un amor desos duraderos, porque aí levan... Por tanto, que iso tamén é actitude, non? É actitude persoal, tanto por un por outro. Nunha parella, claro, é básico que sean os dous. Unha parella ten que haber conexión, se non hai conexión non facemos nada. Bueno, recomendacións para que unha parella, xa para rematar, querida Raquel Graña, recomendacións, o do sexo quedou nos claro, e recoñecemento interior, moita oración. Interior e exterior. E exterior. Relacións non podemos ter. Pero vamos a ver, pero para ti que eres unha psicólogo e estamos nun momento complicado, que recomendación nos dirías para vencer esa fatiga mental que todos temos de maneira evidente? A ver, que sucede? Que as parellas
moitas persoas pensan que as parellas mantense por arte de maxia, e non é así, hai que cuidalas como se foren unha plantiña pequena, non? Hai que cuidar o tema de confianza, o tema de comunicación e o tema de respeto. E moitas parellas estos ámbitos non os traballan e deben facelo. É dicir, por exemplo, comunicarse todos os días, ao finalizar o día, que tomen unha fusión ou un café, algo que lles apeteza xuntos no salón, e falen, pero que falen tamén de sentimentos, non solamente do que fan o día a día, porque que sucede? Que senón non conectan, estamos moi desconectados das emocións. Bueno, gran recomendación. Antes de marcharse a dormir, unha tiliña e falar un pouco. Sí. Eso é bonito. Sí, Eso é sí. bonito. Bueno, Raquel Graña, un placer coñecerte. Moitas gracias. Psicóloga, sexóloga e coach educativa. Moitas gracias. Oye, unha cousa que me chamou moito a atención. Isto que, miren para a pantalla, algo que me gustaría que me Vale. Tindeiríns. Tindeiriños. Aquí é un pouco inclusiva. O sea, ti entras nas redes sociais e buscas... Non, eso é no meu perfil de Instagram, chámase Íntimas Conexiones, eu teño máis de 700.000 seguidores nas redes sociais. Cantos dixeches? Máis de 700.000. 700.000. Caramba. Sí. E que é isto de Isto é Tindeiriños? unha iniciativa que surdeu así un pouco de broma a semana pasada, porque a xente está tan desesperada por coñecerse que non sabe un pouco que facer. Este venres lanzamos ose mesmo no meu Instagram, Íntimas Conexiones, unha story onde as persoas soamente de Galicia poden deixar unha pequena descripción de onde son, a súa idade. Eu elixo 20 candidatos que normalmente van a ser os primeiros, deixos no meu perfil durante todo o fin de semana, e os pretendentes deixan un pequeno comentario se lles interesa algún. Vale. Sí. Bueno, pues interesados, xa saben, no Instagram de Raquel